extraordinario. Fíxome lembrar o Nadal. O Nadal para vos debe ser algo moi especial. Claro que sí, sobre todo os reis para os nenos. Os reis son os que vos traen os agasallos? Sí, a casi todos. Entón a ti non se traían nada? A min nada, porque meu pai era republicano. Ahora sí. Chegadas a este momento da noite, é hora de recibir entre nós a persoa sen a cal todo isto non sería posible. Recibamos cun forte aplauso a nosa representante nas cada vez máis próximas terras da India. Con todas e todos, Neneta Herrero. Sabedes que o saúdo na India na masté, espero que me contestedes, non? Ben, nun lugar remoto da India, entre arrozais, se ve un letrero ben claro que hai Escola María Soliña. Dentro desa escola todos os nenas e nenas saben que aquí, que eu vivo en Cangas, saben o que é Cangas, saben que aquí falamos galego, e saben que hai un instituto María Soliño que é solidario e que fai de vez en cando un festival casi todos os anos para colaborar con eles. Hubo unas conexións entre estudiantes de aquí de últimos cursos cos nosos que foi unha gran alegría para eles. A partir de aí, pois ahora mismo son conscientes de que se está a facer un festival para axudalos. Eso é para empezar.